Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. No grupo cultural nos A Xente do Redor son moitos os persoeiros mestres da palabra e do coñecemento en distintas materias, que aportan o seu saber de forma altruísta mediante os seus didácticos artigos. Hoxe tócalle a quenda neste espazo de madrugada o profesor Rafael Quintía Pereira, co que teño a honra de compartir lugar no noso grupo. Hoxe lerei o primeiro parágrafo do artigo que Rafael regálanos no número 17 da nosa revista, que ben se pode cualificar como unha excelente clase maxistral, que leva o título de O simbolismo ambivalente da serpe na mitoloxía galega. De maneira que vos, coa revista nas vosas mans, disfrutedes da lectura diste xenial documento. O simbolismo ambivalente da serpe na mitoloxía galega. A serpe é na cultura popular galega un animal ambivalente que aglutina nunha mesma entidade dous aspectos simbólicos antagónicos. Por unha banda, e por influencia do cristianismo, é considerada símbolo do mal, identificada co demo e coas forzas maléficas. A Igrexa, a través dos relatos bíblicos, encargouse de sementar na conciencia colectiva esa idea da serpe como animal pezoñento, símbolo da tentación e da perdición. Pero, por outra banda, na nosa cultura perdura tamén un valor positivo deste animal, unhas crenzas que asocian a serpe coa vida, a fertilidade, a rexeneración e xa que logo coa curación. De aí que se use a súa camisa en moitos ritos curativos e favorecedores. A súa capacidade para mudar a súa pel amósanos esa promesa de renacemento, de vida, morte e resurrección. De aí que na mitoloxía indoeuropea e en moitas antigas relixións europeas apareza acompañando as grandes deusas nais da natureza. Amigos, seguide ca lectura desta maravillosa lección maxistral, porque non ten duda de que será moi creativa e moi saudable para os vosos coñecementos. Grazas, Rafael.